Ser compostelán ou vivir en Santiago e pasar centos de veces polas rúas da cidade non significa coñecer de todo o que nelas se agocha e que a zona vella está chea de edificios que supoñen unha gran riqueza patrimonial e que son case segredos. É o caso do Colexio dos Irlandeses ou Pazo de Ramirás, ubicado na Rúa Nova e que poucas veces se pode visitar, a non ser que sexa vostede irlandés. Aproveitamos para percorrer este inmoble nunha visita organizada polo Colexio de Arquitectos de Galicia por mor da celebración do Día Mundial da Arquitectura. Entonces, últimamente aquí en Santiago de Compostela, la delegación del Colegio de Arquitectos, lo que solemos organizar es visitas para intentar también aprovechar la oportunidad para dar a conocer edificios pues secretos prácticamente que hay en Santiago de Compostela y de un atractivo pues como este que habéis tenido vosotras también la oportunidad de conocer, ¿no? Que es el Colegio de los Irlandeses, ¿no? Que es una verdadera joya. Y bueno, estamos muy orgullosos de haberlo podido conseguir, muy agradecidos a la propiedad, porque la verdad es que ha demostrado una enorme generosidad permitiéndonos venir aquí a husmear. Só entrar e ver as escaleiras xa merece a pena, ou saír ao xardín, dende onde se pode contemplar unha impresionante galería. Este inmoble pode dicirse que foi un pazo durante un breve período de tempo entre o marqués de Casapardiñas e o conde de Ramirás, e que a súa creación remóntase a principios do século XVII como colexio residencia para expatriados irlandeses. Hoxe en día, aínda pode atoparse na última planta a vivenda da actual familia propietaria, aínda que hai anos que non vive ninguén. Trátase da familia Harguindey, que foi propietaria de varias curtidorías na cidade. La residencia de la familia Harguindey hasta hace no muchas décadas, y que es un ejemplo, la verdad es que por un extraño azar se ha mantenido congelado en el tiempo hasta nuestros días, prácticamente con muy poquito deterioro, ¿no? Y es un ejemplo de una tipología de vivienda pues que está prácticamente perdida ya, ¿no? Y pues yo, vamos, creemos los que hemos tenido la oportunidad de conocerlo, y yo creo que todos los que están con nosotros en la visita son de la misma opinión, que es emocionante, ¿no? Pues recuperar aspectos de la vida doméstica de otros tiempos, ¿no? A primeira planta, que aínda conserva tamén moitas curiosidades, pero está máis abandonada, foi sede da Cámara de Comercio e do Colexio de Licenciados en Filosofía, Letras e Ciencias.